Sumase as túas aportacións a Celanova como San Rosendo que tes ali, claro, importante. Xosé Cid... Eu pouco máis teño que dicir, porque dixo Manolo, non? Sí, pero quero dicir que sorprendes que ninguén fixo unha peza de mármol, fixose de cristal, fixose de todos os formatos. É unha cousa que surxiu así. Tamén se fixo unha especie de instalación con grabación ou están facendo. E a túa tamén é completamente excepcional, o sea que explica un pouco a... Non, vamos, a cousa de tal que levo... Eu traballo tamén moito bronce, non? Pero levo xa unha temporada para esta parte que a colleu por o mármol, non? Entonces, bueno, aproveitei e dixen, bueno, pois xa que estou con mármol, pois xa precioso, é traballo finísimo. Mas esta non é unha casualidade, está feita, é a virxe, o sea, saquei os adornos, que ten a parte escura tamén da lenda. Tiño e tal, e nada máis. Eso, pois, fíxono con moita emoción, con moito sentimento, o transmitín aí todo o que pude. E con moito tempo tamén, non sei que... Hombre, estas cousas hai que mimadas, non? Os que nos dedicamos a esto sabemos o tempo, verdad? Que temos que andar aí dándolle. Claro que disfrutas traballando. Hasta chegar aí. Pois un aplauso para eles. Se queredes facelle o... Eu creo que para a foto pode resultar ben... Pode resultar ben que lle entreguedes ao alcalde. Pero, vaya, entón entrega ya tú. Esta faise compañera deles tamén. Hai unha peza que se recuperou de Soledad Penalta, que é escultora, coñecedora ben. Resulta que recuperou en Estados Unidos unha virxe roubada en Estados Unidos. Entonces ela foi a unha subasta e comprou a administración americana. Despois na fronteira tuvo que meterla media escondida, porque como é patrimonio igual non lle deixaban traer, trouxa, é de plata, sobre mármore tamén, sobre unha coloniña de mármore, seda. E a sorpresa tamén para Vilanova é que a parte que parece de madeira, como a hornacina onde está metida, parece de madeira, pero é de coiro. Entonces dicen, hombre, mira, relacionada con Vilanova. E ela dixo que a regalaba para que ocupase o espacio, como era unha virxe roubada, que ocupase o espacio que era outra virxe roubada. O sea que primeiro dicía, se aparece, entonces xa levo outra vez. E agora xa dixo, no, bueno, agora xa son fans e compañeiras. Entonces, está moi ben. Bueno, eu só quero dicir, dar as gracias en nome do Concello de Celanova, agradecer dun xeito moi especial a Xosé Manuel del Caño por esta iniciativa que tuvo para reunir tanto talento de tantos artistas e por o empeño que lle puxo desde antes, pero tamén desde que naceu a exposición alá por o 14 de setembro do ano pasado a na Torre de Vilanova. Así que moitas gracias, Xosé Manuel, por ese empeño, esa dedicación e esas ganas que puxeches en este proxecto. Gracias xenéricas a todos os artistas, a todos os escultores, pintores de todo tipo que lle dedicaron o seu tempo, a súa imaginación, o seu saber para enchernos aquela torre de grandísimas obras que evocan e que recordan a Virxen do Cristal. E hoxe, nun xeito especial, lógicamente, a Manolo Buciños, a Xosé Cid, por estas dúas maravillas das que non vou falar, porque vos mesmo dixestes que tiñan que falar eran nelas, o sea que si vos que sodes os seus autores non dicides nada delas, eu só non podo facer máis que admiralas e darvos as gracias en nome do povo de Celanova, do Concello de Celanova, por todo un xeito especial hoxe. Gracias. Moitas gracias.